A verdade que dá gusto comenzar esta conferencia de prensa con este bo ambiente que se respira nesta sala, é un bo ambiente que se pode traducir no que vimos de aprobar na Xunta de Goberno, empezando por proxectos e pola contía, porque nesta Xunta de Goberno demos luz verde a preto de 10 millóns de euros. Actuacións que, por detallar de xeito inicial, a grosso modo, e logo xa desenvolveremos máis o detalle, aprobamos as bases das axudas para agrupacións de protección civil da provincia, cun orzamento de 100.000 euros, demos luz verde a novas achegas do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas con máis de 225.000 euros para Caldas de Reis e Alhama, aprobamos novos recursos do Plan Máis Provincia que ascenden a máis de 2,4 millóns de euros para 9 concellos e aprobamos tamén preto de 7,2 millóns de euros para melloras en estradas provinciais de 8 concellos. E xa fora dos asuntos que se trataron na Xunta de Goberno, quero aproveitar para dúas cuestións. A primeira delas, dar a coñecer unha nova iniciativa posta en marcha por primeira vez, que son os Premios Turismo Rías Baixas, e mañán, día 9, Día de Europa, quero aproveitar para facer balance da captación de fondos europeos realizados por esta Casa para transformar a provincia. Comenzamos e facemos con Protección Civil, porque aprobamos as bases de agrupacións de persoal voluntario de Protección Civil da provincia dotadas con 100.000 euros. Lembraredes que foi unha liña de axudas que, por primeira vez na historia da Diputación, habilitamos no ano 2025, beneficiáronse 22 agrupacións, e con estes recursos imos subvencionar desde maquinaria, ferramentas de rescate e salvamento, ata mobiliario, equipos informáticos, material de seguridade viaria, material sanitario e EPIs. O noso obxectivo con esta liña de axudas é seguir mellorando a calidade de servizos da rede de voluntariado de protección civil dos concellos de menos de 50.000 habitantes e modernizándoos para que sigan sendo punteiros e unha referencia en todo o Estado nacional, en España. Abrimos bloque de apoio a concellos. E comenzamos con deporte, porque hoxe aprobamos recursos por valor de máis de 225.000 euros ao abeiro do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas para os concellos de Caldas de Reis e Alhama. Nas notas de prensa irá debidamente detallado. Alhama recibirá preto de 91.000 euros para financiar mellora no seu pabillón polideportivo e Caldas de Reis, como anunciou o deputado Ricardo Martínez esta semana, máis de 135.000 euros para ampliar o espazo deportivo nas Corticeiras. Máis provincia. Aprobamos máis de 2,4 millóns de euros para que 9 concellos realicen melloras en infraestructuras, afronten gasto corrente e contraten persoas desempregadas. Son 3 liñas. A liña 1, investimentos, un total de 1,8 millóns de euros. Ao detalle, case 75.000 servirán para cubrir unha achega que ten que realizar o Concello das Neves para executar a urbanización do polígono do Plan Xeral de Ordenación Industrial, que xa recibira do Plan Extra 2025 423.000 euros. Vai ser esta unha actuación financiada íntegramente pola Diputación cun coste de case medio millón de euros. Case 90.000 euros, que é outra achega municipal que vamos a realizar para o Concello da Golada, para que humanice a Praza da Alameda de Brántaga, que tamén recibirá xa 500.000 euros do Plan Extra. Outra actuación financiada 100% íntegramente pola Diputación de Pontevedra. Po Concello da Estrada destinamos case 175.000 euros para a mellora da seguridade viaria das vías municipais. Moaña, aprobamos máis de 190.000 euros para que cubra a achega municipal para a humanización da contorna histórica de San Martiño, unha actuación que ascende a preto de 1,3 millóns de euros e que vai ser financiada íntegramente pola Diputación de Pontevedra. No caso de Mos, outra actuación financiada ao 100% pola Diputación de Pontevedra. E aquí destinamos hoxe, así o aprobamos na Xunta de Goberno, 300.000 euros para cubrir
a achega municipal para o proxecto Humanización de Pereiras Tameiga, un proxecto que se vai a preto de 1,5 millóns de euros. Vila García de Arousa, tal como anunciou o pasado mércores o deputado Javier Tourís, un investimento de 420.000 euros para a humanización da Rúa Esperanza no Carril. En Marín, case 570.000 euros, a través de dúas achegas que van a servir, unha delas, para financiar íntegramente a creación dunha senda peonil accesible e segura na estrada de Pazo en Ardán, e unha segunda achega que é a gran parte da humanización da Rúa Escola de Tiro Naval Janer e a mellora de accesibilidade á finca de Briz. Liña 1, investimento, o que acabo de referirme. Liña 2, o que se refire a afrontar o gasto corrente, destinamos preto de 520.000 euros para os concellos da Estrada, Redondela e Vila García de Arousa. Redondela vai recibir máis de 170.000 euros para financiar o suministro de electricidade en alta e baixa tensión do concello. Vila García de Arousa, máis de 170.000 para financiar gasto corrente derivado da programación cultural, deportiva e social, e no caso da Estrada, 240.000 tamén para financiar a programación cultural, deportiva e social da vila. E, por último, a liña 3, a de emprego, o Concello de Barro vai recibir preto de 100.000 euros para contratar a 7 persoas desempregadas. Así que, unha semana máis, seguimos sumando recursos aos 85 millóns de euros que estemos destinados do Plan máis Provincia 26-27 e o Plan de Obras e Servicios máis ambicioso da historia da Diputación de Pontevedra. E quero rematar cos asuntos que foron aprobados na Xunta de Goberno e que fan mención ás vías provinciais, porque hoxe aprobamos recursos por valor de preto de 7,2 millóns de euros para melloras en 8 estradas provinciais. O seu paso pola Estrada, Meaño, Poio, Arbo, Rodeiro, Vilanova de Arousa, Pontevedra e Baiona. Aprobamos o expediente para contratar a mellora da drenaxe na estrada provincial do lugar da Ermida, na parroquia de Mourentán, en Arbo, por valor de 291.000 euros. Aprobamos o proxecto de mellora de seguridade viaria na estrada que vai a Matalobos, na estrada, por valor de 432.000 euros. Demos luz verde ao expediente para contratar a mellora na rúa Campo da Feira na contorna da Casa Consistorial de Meaño por valor de 454.300 euros. En Rodeiro, adxudicamos as obras de mellora da seguridade viaria nas estradas provinciais ao seu paso polo núcleo de Río e San Martiño de Asperelo, por valor de máis de medio millón de euros. En Baiona, tamén adxudicamos a mellora da mobilidade peonil ao seu paso por Baredo, entre Fonte de Río e Monte Alto, cun orzamento de 900.000 euros. En Vilanova de Arousa, adxudicamos a obra de mellora de seguridade viaria na estrada de Ousensa, por preto de 1,2 millóns de euros. E tamén adxudicamos a obra da estrada de Tomeza, no Concello de Pontevedra, por valor de preto de 1,6 millóns de euros. E, por último, aprobamos o expediente para mellorar as rúas Beiramar e do Castelo, no Concello de Poio, por 1,8 millóns de euros. Case nada. Actuacións en 8 concellos para seguir mellorando a rede viaria provincial e seguir reforzando a súa seguridade e mantemento ante futuras eventualidades. Estes deberes feitos en maio son os que motivan que logo, cando veñen mal dadas, cando ven o mal tempo, a rede viaria da Diputación pois aguanta todas esas inclemencias como aconteceu este pasado inverno, onde eses ciclóns, choivas intensas, tuvo apenas incidencias na rede provincial, porque con tempo se fan os deberes e se realizan os traballos que hai que facer. E xa fora dos asuntos ordinarios, falo doutros que teñen moita relevancia, que son dous. En primeiro lugar, do lanzamento dos primeiros premios Turismo Rías Baixas, que se celebrarán o vindeiro 28 de maio no Parador de Baiona. E son uns premios que nacen para recoñecer a persoas físicas e ou xurídicas que destaquen pola súa contribución no desenvolvemento
e a promoción do turismo na provincia, no destino Rías Baixas. En liñas xerais, vamos a entregar un único galardón por cada unha das seguintes 7 categorías. Mellor proxecto de turismo responsable, premio á innovación do turismo, mellor proxecto municipal, mellor oficina da rede Info Rías Baixas, mellor persoa informadora turística, galardón á traxectoria turística, galardón ao recurso ou experiencia turística máis destacable. Hoxe mesmo publicamos as bases e desde hoxe mesmo haberá 7 días hábiles para que todo quen o estime poida presentar a súa candidatura vía electrónica. Así que fago un chamamento a que participen nestos primeiros premios Turismo Rías Baixas, dos cales vimos traballando xa dende fai meses. E como vos dixen, vaise a entregar en Baiona o 28 de maio nun encontro do sector turístico que, según vayan achegándose esas datas, vos iremos informando. Con sorpresas moi interesantes. Eu deixo. E a segunda cuestión, que ten que ver coa capacidade xestora da Diputación para captar fondos europeos, é o anuncio en vésperas do Día de Europa. Onte tivemos un acto donde falamos tivemos unha xornada para mellorar a formación e empregabilidade a través da Fundación Galicia Europa no Salón do Pazo Provincial, e hoxe falamos de proxectos, insisto, a beiras do Día de Europa. Aquí estamos a falar, no que se refire á capacidade da Diputación para captar fondos europeos, 26 proxectos e máis de 32 millóns captados de Europa que permitiron mobilizar 43 millóns de euros para actuacións centradas en diversos ámbitos, na transición enerxética, na innovación, no turismo e na cooperación transfronteiriza. E témonos convertido a nivel nacional nunha das administracións provinciais máis dinámicas na captación de fondos europeos. Isto é froito dun traballo que combina o liderado institucional con toda a capacidade técnica e de cooperación con outras administracións e entidades. De feito, en 15 dos 26 proxectos europeos nos que traballa a Diputación somos beneficiarios únicos, o que evidencia tanto a solvencia na xestión da Diputación como a confianza das institucións europeas no ente provincial. E o certo é que estamos a impulsar iniciativas que teñen un impacto directo na vida, que melloran a calidade dos veciños e veciñas da provincia. Exemplos, máis renovables, que nos está permitir a instalar paneles solares en ata 38 concellos da provincia, cunha especial incidencia nos colectivos vulnerables que son beneficiados, máis Aqua, que nos posiciona como unha referencia nacional no apoio a centos de comunidades de usuarios de auga. Lembrade que este ano 26 houbo 400 solicitudes. O bus gratuito liña Coñete Rural, onde os veciños e veciñas de Campo Lameiro, Moraña e Portas teñen a posibilidade de achegarse á cabeceira do seu municipio ou as relacións entre parroquias e tamén acudir á capital da provincia a realizar todo tipo de xestións desde o ámbito administrativo hasta tamén o sanitario, ou a Oficina de Promoción e Apoio ás Comunidades Enerxéticas, que o que promovemos é a creación de comunidades enerxéticas por toda a provincia. E con recursos de Europa tamén estamos a facilitar a xestión do Concello. É só por poñer 2 exemplos. O PAI vai Miñor en 15 minutos, onde imos impulsar 9 proxectos transformadores que teñen un valor de máis de 7 millóns de euros para os concellos de Baiona, Gondomar e Nigrán, ou máis Rueiro, para modernizar e digitalizar o padrón municipal. Estos son algunhas cuestións, a modo de exemplo, pero hai outros moitos proxectos que teñen que ver ca conservación da biodiversidade ou da investigación no ámbito medioambiental, outros moitos que están centrados no turismo, no patrimonio costeiro, no patrimonio natural, histórico e gastronómico do río Miño. Así que, neste Día de Europa, eu quero aproveitar para subliñar a importancia que é para nós, para a Diputación, para o conxunto da provincia, o feito de formar parte dun espazo común e compartido como é a Unión Europea. Unha unión
que fai un esforzo importante na disposición de fondos, pero que hai que saber captalos. E aí está o valor desta casa, da Diputación de Pontevedra, na presentación de proxectos solventes, na captación de fondos e na súa execución. E a mellor defensa da Unión Europea que podemos facer? Cal é? Pois a que facemos nesta casa, que lle é de tanta axuda para Bruselas, porque todas esas realidades que desde ali se promoven facemos que sexan tangibles aquí no territorio. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos nesta rolda de prensa, e non sei se hai algunha pregunta ou cuestión a aclarar. Moi ben.